A piques de chegar unha nova xornada da primeira futgal con grandes retos. O Unión visita o Caldas e o Abanqueiro ao Cordeiro, mentres que o Valiño recibe ao Flavia e a Esteirana ao Camariñas. Unha fin de semana máis, o fútbol será un dos protagonistas no calendario deportivo da comarca. A primeira futgal vivirá a súa 25ª xornada na que hai en xogo 3 importantes puntos que poden deixar os equipos da contorna un paso máis preto de pechar os seus obxectivos. O Unión, que se atopa en posición de disputar a fase de ascenso, quere manter a súa renda co seu perseguidor o Cordeiro, rival co que empatou a pasada xornada e o que aventaxa en 8 puntos. Os dasados están a firmar unha gran campaña, aínda que encadean 2 empates, xeira que queren rachar regresando ao camiño da vitoria. Esta fin de semana terán un duelo complicado xa que visitan a Ran para medirse ao Caldas, o 10º clasificado do grupo 5. Os vermellos precisan vencer para manter o terceiro posto e achegarse á cabeza da táboa no caso de que o Ribadumia ou o Marín pinchen nesta xornada. O Unión visita Ran este domingo ás 5:30 da tarde. O Abanqueiro afronta un gran reto esta fin de semana xa que se mide un dos equipos máis en forma do campeonato, o Cordeiro, e para máis dificultade o farán no seu feudo, en Valga. Os boirenses son 13º e veñen de sumar 5 puntos dos últimos 15 disputados, polo que precisan volver a gañar para coller máis marxe co descenso. No seu último encontro caeron por 2-4 co Ponte Caldelas e agora queren plantarlle cara ao cuarto clasificado. O Cordeiro empatou a pasada xornada co Unión, polo que non pode pinchar se quere manterse na loita por disputar a fase de ascenso. Cordeiro e Abanqueiro xogan este sábado ás 5 da tarde no Municipal do Baño. E o Valiño recibe a visita do Flavia, rival correoso que sempre pon contra as cordas aos seus contrincantes. Os crucenses buscarán manter o seu bo estado de forma para plantarlle cara ao Flavia e deixar os 3 puntos en Valiño. As sensacións son boas despois de firmar un gran triunfo ante o Agolada na anterior xornada e queren trasladalas esta fin de semana ao verde para poder escalar posicións na táboa xa que agora son 15º e están empatados a puntos co Cuntis. O Flavia, sétimo, ven de gañar por 4-1 ao Caldas e será un duro rival para o Valiño. O domingo, ás 4:30 da tarde, arrancará o duelo entre Valiño e Flavia que se desenvolverá no campo de Valiño. No grupo 2, a Esteirana ten os seus últimos cartuchos para manter aberta a posibilidade matemática de lutar pola permanencia. Os muradáns son últimos e teñen a zona tranquila a 12 puntos e quedan 30 en xogo. A pasada fin de semana caeron goleados na súa visita ao Boimorto, resultado que queren deixar atrás este sábado ante o Camariñas. Este adversario, 14º clasificado, tamén precisa sumar, xa que perdeu pola mínima ante o Tordoia. Esteirana e Camariñas verán esas caras o sábado ás 5 da tarde no Solisvara.